Que tal, señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:30 da tarde e xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, que nos envían receitas. Están chegando moitas receitas de Nadal ao noso Instagram, @voltascoprato, cousa que nos encanta como este son de Nadal. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Que tal, como estades? Ben, estamos ben. Bueno, eu estou ben, Julio non sei. Eu estou ben. Sabes que me pasa con estes días, cando entramos en decembro? Que me ven no programa como espírito de Nadal, sabes? Véxovos moi contentos aos dous. Sobre todo a Merchi, que gañou ante, ti non. Ti ante prediches, non? Ti cando compites? Eu compito sempre. Sí. Eu estou competindo sempre. Empata seguido, non? Empato seguido, sí. Bueno, estamos falando de moito Nadal e seguro que hoxe temos unha receita de Nadal. Imos ver que nos trae Miro, de Chapela. Hola, son Miro, de Chapela. Queríamos explicar como vou a facer a miña receta de mazapán. Veña, vamos alá. Collo un bol, meto almendra moída e o azúcar moído. Mezclo todo. Unha vez que estea mezclado, introduzco a clara do ovo. Mezclo todo. Vou facer unha pasta. Cando estea a pasta feita, póñome nun trozo de papel de forno a facer as figuriñas. Coa yema do ovo, píntoas por riba e introduzcoas no forno a 180. Unha vez que especen a estar doradas, retiro para fora. Veña, ahora vos, a ver como facedes o mazapán. Bueno, así que hoxe imos facer mazapán no programa. Doce moi típico de Nadal. É moi rico. É moi rico. Sí. A ver, Xulio Mato, contame como vas facer o teu mazapán de améndoas. Pois... Que? Pois tal cual, o faz Miro. Sí, exactamente igual. Igualito, non me vou complicar. Vale facer... Solo para non darte que falar. Do seu estilo. Sí, bueno facer así. Con moita améndoa. Con moita Cargado de améndoa. améndoa. Sí, voulle dar un par de toquiños, pero moi sinxelos. Pero vou facer mazapán tal cual. Moi ben. E a nosa querida Merchi de Cangas. Eu vou facer un Xulio. Vas facer un Xulio? Si un desto de que che din que fagas unha cousa e fas outra. E fas outra. Dios, mira, que mala. Mira que cara de mala, puxo. Vou ser malísimo hoxe no programa, vou facer un Xulio. Eso ten moito riesgo. Eso ten moito risco. Bueno, pois... Vou facer un rolo con mazá, con froita. Góstame moito facer os doces con froita. E voulle meter o mazapán dentro tamén. Moi ben. Pareceme unha idea estupenda. Pois veña, a cociñar. Ala. Queres que quede contigo? Marcho con Xulio? Como ti queiras, como ti queiras. Xulio, creo que vas a amasar moitísimo. Sí. Sí? Sí. Porque hai que amasar... É un doce que é moi sinxelo, pero hai que amasar. Vale. Hai que amasalo, a mezcla ten que quedar ben ligada. Vale. Para que despois nos haga o que... Mira, a partes iguais, azúcar moído e fariña de améndoa. Améndoa moída tamén. Tamén. Vale, importante que a améndoa este ben moída. Vale, se a moemos na casa ten que quedar ben moída, incluso é mellor colala por un coador, vale? Hai que decir, se tes unha variedade como a Marcona, así boa, non? Sí, que? Viches como controle de améndoas. Sí, cantar máis coñeces. Esa sol. Ah. Pero é boa. É buenísima. Marcona sí, non? Vale, falabas de... Digo que é importante que este ben moída, para que non nos faga grumos despois. Entón, mira, a masa. Aquí temos 200 gramos de améndoa moída. Vale. 200 de azúcar moído. De azúcar moído tamén. Perfecto. E unha clara de ovo, un ovo. Vamos a utilizar a clara para a mestura e a xema para pintar. Nada máis nos fai falta un ovo. Se hai un postre máis sinxelo, será o caramelo. Será o caramelo que é máis fácil, que lo vamos facendo de 100 e pico programas aquí. Ai, Dios. Bueno, pois valle dando porque eu teño que comentar a xente que pode chamar. Xente da casa que estades vendo a Voltas co Prato, por favor, chamade, comentádenos que doce de Nadal facedes vos, se vos gusta ou non vos gusta o mazapán. Tedes aí o teléfono do programa e podedes chamar cando queirades, nós estamos abertos para todos e todas vos. E, por certo, como sempre, nese 664-483419, repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 doutra para a xente que chame a Voltas co Prato. Estade moi atentos e atentas ao programa porque vamos dar pistiñas, ou non? Sí. Sí, correcto. Bueno. Non escoitei moito que dicías, pero... Non, xa te vi. Bueno, mira... Espera, que se che despega... Para. A ver. Para, que se che despega isto. Ai, así. Ai, meu neno, aí. Con cuidado, que sufre moito do oído. Aí está. Mira, pois vamos mesturando ben, para que se vá humedecendo toda a mestura. Vale.
Despois, se queres, deixo-te amasar un pouco. Pero fixéchelo solo ca clara, non? Solo unha clara, 200 de azucre moído e 200 de amendoa moída. E cunha clara é suficiente porque a amendoa moída tamén aporta humedad, eh? Ah, vale. Entón, claro. Isto, mira, isto merece a pena facer na casa, por qué? Porque sí que é certo que hai mazapás, turrós, baratos nos supermercados, pero o que nos ten que indicar se é un produto bo é o prezo da amendoa. Se a amendoa está cara, o turrón e o mazapán, que é toda amendoa, ten que estar caro. non pode estar barato. Se está barato, mal Se está asunto. barato, sospeita. Vale, Entón, vale. que facemos? Vai nos salir máis barato comprar a amendoa e facelo Claro. na casa. Eso é o que che salve, non? Claro, e así Na casa xa nos compras o garantiza... material, fal. Xa nos garantiza... Ves, como xa vai collendo... Ah, vai collendo. Temos que conseguir a textura como se fora unha plastilina. É que moitas veces dis, cando faz masas, ti ademais é unha frase que dis ti moito, o que che pida. Claro, Non que vai a masa, pedindo. o que Sí, che pero pida. isto non vai Neste pedir caso máis, non eh? pide. Non vai pedir máis. Neste caso, unha clara... Claro, se estás Por que te ríes? estresado. Por que te ríes? Ríome porque teño o día moi tonto, cañotas, que é viernes. É verdad, que hoxe é Benres, É hoxe é o viernes. día da É felicidade. o día da felicidade. Sí, é Benres, hoxe remata a xente a semana, os nenos e as nenas xa están na casa, non teñen máis colexios, hoxe é o Claro. día feliz. Que- Ainda por riba en semana de ponte, entendes? De ponte, que é o tivo. Claro, tivo. Claro. Pero nós somos felices facendo isto. Home, isto é un hobby. Isto é espectacular. Ves, mira como vai collendo xa Mira, o corpo. Vale, Despois vale. temos que modelalo, pues, como dixen, como se fora plastilina. Entón, importante, maos ben limpas, superficie ben limpa, e nada máis. E nada máis, pois veña, vamos con Merchi. Hola, Merchi. Teño aí... Bueno, estiveches cortando todo isto mentre eu falaba Sí, con Xuli. faledes un montón. E ti cortas un montón, Flipas, Son 2 mazas acedas e unha pera maduriña. Vale. Imos botarlle un chorriño de auga. Mazas ácidas, unha pera madura. Isto vai ser, entendo, o recheo. O non? recheo. Temos aquí Vale. a masa de follado, isto vai a ser o recheo. Voulle botar mazapán, pero eu traballo xa o traio feito, sabes? Eso fixéchelo ti. Eso é como vai quedar o que está facendo Xulio, non? Sí. Mais ou menos. Amasei onte, deixei uno repousar. Isto é o que está facendo Xulio. vedes? Coas mismas Bueno, proporcións e estou todo. Aí está. Millón. Bueno, Xulio está Estou facendo moito facendo máis millón. grande. Para que non se pique. Moito máis. Un chorriño de limón Un pouco de limón. e 4 culleradas de azúcar. Vale. Que xa va Deixamos que se faga un pouco, como é maza aceda, vaise facer moi rápido. Vale, entón recordamos a xente, leva maza ácida, leva pera que é un pouco madura. Sí. Non? E despois leva un chorriño de limón e 4 culleradas De azúcar. Xa está, un pouquiño de auga que lle botaches. Un pouquiño de auga e E xa está, a facerse. Vais a facer rápido porque a maza é ácida, dixes? Sí, se fora maza doce, se fora unha golde, por exemplo, non se desfaría tanto e habría que cociñala un pouquiño máis. Pero a min pues non gústame sempre os doces con mazá que sexan con mazá ácida, moito máis ricos. Moito máis ricos, pois chegou o momento de chamar ao noso convidado que pase, por favor. Miro, de Chapela, un aplauso para ele. Por aquí, Miro. Hola. Que tal, como estás? Bien. Benvido ao programa. Vente por aquí que llevamos preguntar a Merchi, ou vai nos contar máis ben Merchi que é o que está facendo. Porque sodes da mesma ría, eso xa para empezar. Sí. Sodes da mesma ría, eso é importante, un de enfrente do outro. Pero para seguir, ela non che fixo caso. Bueno, sí, mira, tens mazapán Que aí. eu sí. Vai facer o mellor. Ai, ou non. O pastel levar leva mazapán, non? Mínimo Claro con máis que leva. traballo. Es máis traballo, sí, máis traballo. Sí. Bueno, Levo conta. mazapán, pero ademais é que vou a empregar unha masa de follado e voulle poñer dentro tamén a mazá feitiña coa pera, co limón, cun pouquiño de marmelada e cunhas pasas que están aí enchoupadas en ron. Mima, son pasas enchupadas en ron, iso. Estamos en festa, non? É un mes de festa. Sí. Eu a tope cas festas, a tope. Sí, que corro. Veña, que vas facer? Relar un pouco pouquiño de limón. Sí, Eso é o que dis que tarda pouquiño en facerse. 5 claro. minutiños. Vale. E nada, darlle un par de voltas e despois, como vai ao forno tamén 20 minutos, tamén se termina de facer, Deixesme cheirar. Home, claro. Miro, queres cheiralo? Eu xa o cheiro desde aquí. Fas así e listo. Aí. O sea, moi listo, Miro, pero é moi listo, Miro, pero eu non son tan listo. Non hai que meter a cabeza dentro para cheirar. Faiche boa falta, cañotas. Mire. Di que sí, mira. É que, a que te dedicas ti? Agora estou jubilado, antes me dedicaba a cociña. Ah, claro, por eso cheiras as cousas, pero eu non teño ese nariz, entende? Non teño. Bueno, pero cheira ben, non? Sí. Sí, eu creo que está ben, Cheira que recende. Vale, cal é o seguinte paso, Merchi? Botarlle as pasas, a marmelada e deixar que se siga facendo eso, un par de minutos máis. Levará 3, Vale, que se faga 2 que se minutiños. faga
2-3 minutiños máis. Sí. Marmelada, que son outras 4 culleradas, e as pasas en ron. as pasas que están enchoupadas en ron que levan toda a noite aí. Oye, Chelmiro, ti a quen lle fas o mazapán? Ahora mismo, na casa, de vez en cuando, sí. Tes fillos ou... No, a miña muller, a meus netos. A muller, aos netos tamén. Pídenche así... De vez en cuando. Abó, fai mazapán. Sí. Bueno, temos que ver tamén o de Xulio, que mira como leva a masa. No, eso teño, xa está lista. Antes de sentarnos, contalle aí, Xulio. Mira, a textura, como ves, textura como se fora plastilina, para poder agora daremos unhas formas, vou facer algún recheo tamén. Vale. Entón, xogar un pouquiño con el, que para ter un pouco de variedade, senón parece que todo a mesma cousa. Claro. Bueno, mira, chegou o momento da verdade, o momento no que me tes que dicir cal crees así, sin saber moita cousa, cal crees que vai gañar hoxe. O que vai a gañar, habrá que probalo. Claro. Habrá que probalo, non? Claro. Ti de primeiras así non te atreves Claro, aquel, por ejemplo, no o probei nunca. Este sí o probei. Pero ainda non o fixo, Pero ela é da túa ría. Eso non me importa. Eso non me importa. De frente. Bueno, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores, vale, ali naquela cadeira, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Miro de Chapela, que está connosco. Na voltas co prato no día de hoxe. Que grande, que grande. Creo que temos que contestar unha chamada, Xulio. Pois, hai que ter que facelo tamén. Apetece, che, contestala Sí, comigo. veña. Sí, veña, a ver. Hola, Rebeca, que tal? Boa tarde, aí. Hola, Rebeca, que tal? Boa tarde. Hola, Rebeca de boa Noia, tarde. como estás? Sí, moi ben, a verdade. A ver, Rebeca, moi ben, Xulio, moi ben. Rebeca, eres larpeira, ti ou non? Home, pois sí, bastante, traballo nunha pastelería, non? Ves, claro. Oi, como é iso de traballar nunha pastelería? Non sufres todos os días a tentación? Pois iso que me pregunta todo o mundo. Xa. Pero, no, a verdade, o día a día, pois o que facemos así novo, mira, escoito fatal, Escoitas normal? Sí, e aparte escoito meu de retorno. Dáseme fatal. É que eu creo que ao mellor tes que baixar a televisión. No, pero non teño aquí, Non tes a televisión, escoitas mal? No, sí. Va, non pasa nada, mira, despois intentamos te chamar despois e non falamos outro día, vale? Sabes que? Porque escoito chico o retorno, escoito a mí misma. Non te preocupes, xa quedamos con que eres unha larpeira, xa está, xa nos chega. Vale, Veña, un bico. Veña, moitas gracias. Chao, adiós. Bueno, que hai, ás veces a tecnoloxía ten estes problemas. Sí, no, despois, ao falar contigo tamén, despois a vocecilla queda aí moito tempo. Queda aí na cachola, Sí, verdad? queda aí. Sí. Por eso Pues soñas mira. comigo todas as noites. Vamos ver a Merchi. A ver, Xa está. Espera, voume botar para atrás para que Miro non se fade comigo. Mira, antes cheiraba super a limón e ahora xa non cheira tanto. Levo o ron, ahora cheira máis a ron e a pasas. Ves? É que antes cheiraba moito a limón, cheiraba, tiña ese golpe cítrico, sabes, ao cheiralo, pero agora non. Agora non, xa está como máis doce, non? Non cheiras ao ron, o ron está se evaporando. Está tamén a marmelada de pexego, están os cítricos todavía, o reladura de limón. E isto pega nun mazapán. Despois probarás e dirásme. A ver, pero Está terásme que boísimo, dicir, está claro. boísimo. Eu, a Aí xente que está. probou, di que está boísimo. Claro, terásme que dicir, está boísimo, cañotas, xa verás, maravilloso todo. A froita, bueno, a mí pareceme que a froita lle queda moi ben xa, o follado. Ai, que non me salen as... Outra vez. Que che pasa? Estás nervioso? Outra vez. Estás nervioso, a ver. Trábome. Veña, vamos facer un pouco de respiración, va. Veña, estás ben? A min pareceme que a masa de follado queda moi ben rechea de froita. Moi ben. E a mazá aceda coa pera ben maduriña queda moi rica con mazapán, que lle teva moita estás falando amenda. balleno. Merchi, ti non te estreses que está toda Galicia mirando para ti. Ti non te estreses. Nada. Non aí. te estreses, ti Estamos tranquila, poniendo hombre, ti colorada e tranquila. todo. Pobre Merchi, vámonos deixar traballar un Recheo pouquiño. E listo. mentras tanto vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, porque a historia deste 12 de Amendo, atención, iníciase no Imperio Árabe. Seguramente como remedio ao réxime do Ramadán, que non é como a nosa Coresma, pero ten algunha que outra semellanza. O caso é que xa se falaba do mazapán nalgúns documentos de hai 600 anos. Non é para menos. Algo tan sinxelo e tan rico gustounos a todos. Boas améndoas, mel ou azucre e ovo en diferentes proporcións. Ten que dar sempre excelentes resultados. Con esta pasta compacta e moldeable fanse unhas simpáticas figuras que agora nos gusta comer nestas datas, aínda que antes tamén eran típicas de outras celebracións ao longo do ano. Receitas hai moitas, pero cando o resultado é bo, cómese
así como non quere a cousa, empezas e non paras, unha maravilla. E xa para rematar, un par de datos curiosos. Non todos os mazapáns levan amêndoas. Os de Filipinas fanse con noces, en México con cacahuetes e en Venezuela, atención, con anacardios. Haberá que ilos probar, porque probar, hai que probar de todo. Ti imaginas, Xulio, uns de anacardios? Sí. Mazapán de anacardios. Bueno, eu te fixe un guirrache pistacho e baixáchemos santos todos. A ver, unha cousa que a mí me parece raro e outra cousa que despois me guste. Claro, pero hai que... Claro. Hai que probar todas as Hai que cousas, hai que probarlas. Hai que probar. Pero bueno, a mí xa sabes que me gusta meterme contigo. Mira, eu estou ahora dándolle formiñas aos meus mazapás. Estes son os que vou a Queres facer un? Sí, parecen rosquillas. Eso do cheo. Sí, Sí. Veña. Tes as manos limpas? Sí, pero queres que as limpe outra vez? Sí, limpas Se aí. acaso. Limpas aí, fai o favor. Veña, a me limpa, non vai a decir que o señor Pérez que tiñes... Mira, a masa está boísima de traballar. Se quedara seca, podemos humedecer con un poquinho de auga. Se quedara moi húmida, podemos botar un poquinho máis de fariña de amendo. Vamos alá. Entón, veña, colle, como se fora de Play-Doh. E isto podelo axustar, entón, Eso é. se fai falta, non? Canto hai que coller? Te colle, pois, non sei, Así. unha bola de aproximadamente uns 20, 25, 30 gramos, por aí. Ti crees que eu sei pesar Non cousas? sabes pesar eso. Que- A ver, mira. Pero que a plastilina era boísimo, eh? Sí, Era boísimo que a plastilina, mira. mira. Collémola, ahora fixeche la bola, verdad? Ahora vamos a facer un pouquiño balada. Un pouquiño ovalada. Eso, e poñémola aí. Como se fose Así, así. un panciño. Sí, no, sin magrelo máis. Ah, vale, así. E agora vamos a facer Os cortes. a parte de atrás do coitelo, faría así tres cortiños en diagonal e ábrelo un pouco e tes un mini pan aí. 1, 2, 3. Muy bien. Un aplauso Espera. para Cañón. Voulle poñer unha C por detrás para que se sepa que é o meu. Vale. Vale. Unha C aí de Vale, cañotas. mira, este Ahí un está. buratiño para qué? Porque vounos rechear. Mira, isto é unha crema de abelás. Oh, encántame a abelá. Entón, metémoslle un pouquiño aí dentro. Oh, encántame a velá. Xa me janou, Xulio, hoxe. Isto comprámoslo nun supermercado, pode ser de abelá, de cacao, Do que de queiras. pastelera, do que queiramos. Entón, despois, un pouquiño máis de... Tapas. Vámoslo tapar Ah, e vamos así simplemente presionando. que ben. Xa unimos aí e facémoslle pois, outra decoración. Mira, exemplos de recheo, pode ser esta cremiña que che digo, un poquinho de chocolate, que a verdad, co chocolate vai moi Sí, ben. queda moi ben. Vamos a utilizar tamén un poquinho de mermelada. E o ovo vale utilizar despois para pintalos, non? O ovo é Entendo. para pintar. Vale. Pa que, O que é a xema, vai. Eso é, para ter un resultado brillante. Entón, ves, neste buratiño metémoslle un poquinho de mermelada. Mermelada Sí. mismo, pode ser. Ah, sabes que lle podes meter tamén? Que? Miña tía fai, en vez de marmelo, fai marmelada de marmelo. Sabes, que Sí. queda así como Pues está, o pues. marmelo como se fose marmelada. Eso Aquí, tamén yo podería... esta, por ejemplo, rechealo con eso podría estar moi esta é unha bo. mermelada de naranja amarga. Claro, ou de Por qué? ma- Para que de teña un manzana. toque amargo aparte do dulzor, porque senón é moito doce xunto. Isto para facer cos nenos é unha maravilla, Home, eh? corneros ou para facelo Para facelo na- picamoza. Claro, poste ali. camoza, pero quero dicir, cos nenos e tes Pois a nenos na canción de casa, Ghost, empezo ya a empezas a machucar na amendo. Así, facer Claro. así mazapáns. Mazapáns. Como pode ser sexy facer mazapán, Xulio? Non me fastidies. Bueno, como na película facían barro. Pero é que o barro xa se presta. Bueno, va, claro. Pero mazapán... Empezas con isto e despois po ano xa fas cos nenos. O mazapán pode ser bo para a natalidade galega, ti crees? Non sei, a amasar, sí. Mira, simplemente vouche aprender a Veña, pintar. Mes batimos un poquinho a yema ca propia brocha. Ajá. E pintas por riba, non? Escurrímola ben, simplemente pintamos por riba e un chulo. poquinho no lateral. E iso fai que despois quede Isto ben que vai quedar torradiño, non despois, vede brillante. Claro, vai quedar doradiño e brillante. Que Además, chulo. este é un ovo campero, como ves, mira que color amarelo ten. Ah, E vai nos quedar moi ben. vale. Estes, para que non bailen, podemos nos axudar ca man, Bueno, miro, como ves a situación? Vexo ben, Vexo ben? sí. Ti crees que vai polo rejo? A min igual me gusta máis o que está facendo ela. O que está falando Merchi? Sí. Saltou a noticia. Saltou a noticia, Miro dixo... Miro dixo que daba igual que fose da súa ría, pero ao final vai por Merchi. Entendedes? É así. Un aplauso para Miro, que é maravilloso. Vamos con Merchi, a ver. Merchi, Bueno. mira que punch, no? Que punch ahora, levantaches aí as paixóns da ría, Yo, que maravilla. A ver, contame, como vas? Teño por un lado a masa de follado que Ajá. pintei así cun pouquiño de manteiga. Vale.
Ti con manteiga. Ti non pintas con... Despois con ovo. Teño aquí ovo para pintar tamén. Pero primeiramente con manteiga. Primeiro con manteiga. Teño aquí un pouquiño de amenda moída, porque ves que ten un pouco de líquido. Para que ese líquido despois non enchoupe a masa de follado, podemos botarlle ou fariña de amêndoa ou incluso pan relado. Ou un pouquiño de maicena. Vale. Vale, nos, como se vai de amêndoa, amêndoa. Pois veña, amêndoa para baixo. Vale. Vale, eu creo que é o momento perfecto, de feito, ahora que estou contigo, para preguntarlle á xente. Veña, pregunta, Vale, que queres? veña, vamos alá. Que froitas utiliza Merchi Rodal na súa receita no día de hoxe? Que froitas, Mazá e pera. Dirás ti que son mazá e pera. Mazá e pera. Sí? 50 euros en xogo, 664-4834-19 é o teléfono do Voltas co Prato. Por favor, chamade se queredes levar 50 euriños, a que non se ganan todos os días. 50 euriños. Que froitas utiliza Merchi Rodal hoxe no seu prato? Mete e pera. Oye, eu non o dixen así, Este é o mazapán exactamente igual que o de Xulio. Isto apagouse, tense que prender. No, está apagado todo. Vale. Estirei un poquinho coas mans, isto é como se fora plastilina, e poñémolo agora aquí. Vale. Mais ou menos, deixamos un par de centímetros de cada lado porque temos que pechar. Despois. Vale. Ahora, pobre, o cámara estaba te buscando, Ai, o perdón. pobre. E ti movendo dun lado para outro, pero non pasa nada, non pasa nada. Xa non Ti me movo tranquila. daqui. Mira a cámara agora, a cámara de aí arriba, vai, Xa non me ves a movo cámara, daqui. ves a cámara. Dalle aí, veña. Agora xiramos un pouquiño, deixamos o mazapá aí tapadiño. Fechado, vale. E agora poñemos a froita. A mazá, a pera... A pera... A que, A mazá, a pera... Bueno, pois creo que temos concurso. Creo que podemos repartir 50 euriños. Carmen de Ferrol, que tal? Boa tarde. Hola, que tal, niños? Así me gusta. Un aplauso para Carmen, que ten a felicidade na cara e na voz. Por favor, que contenta estoy. Como? Que dis, Carmen? Que contenta estoy, que os veo todo el año, os veo. Moitas grazas, Carmen, moitas grazas, home. Por favor. Escoita, nós levamos desde xullo, pero bueno, non pasa nada. Ti xa nos vías antes de facer o programa. Pero vexo sempre a gallega, sempre. Vale. Bueno, pois, Carmen, eu supoño que ti serás moi larpeira para chamar ao programa. Eu son cociñeira. Que me dis? És cociñeira? Sí. Oe, pero que opinas das receitas que estamos facendo hoxe aquí? As dúas riquísimas, Vale. as dúas. Vale, xa pensei que me ibas facer a de... No, todo un desastre. No. Vale. O sea, gustanche, non? Sí. Mira o que fai Merchi, mira pai o que está facendo Merchi, Sí. Envolvendo un pastel que leva dentro un mazapán, que leva froitas, que me terás que decir ti cales son, non as vou decir eu. Sí, Que che claro. parece? Mira como pecho, é como se fora un agasallo de Nadal. Merchi, eres unha maravilla. Merchi, eres unha maravilla, home! Xa te decimos nós todos os días, pero dicha xente tamén desde a casa. Es que ya la habían larpeiros. Ves? É que xa, cando a fichamos xa sabíamos que era boa. Verdad? Bueno, a ver, por 50 euriños, veña, contame, que dúas froitas lle bota Merchi ao seu postre de hoxe? Mazá e pera. 50 euros que marchan para Ferrol. Moi ben. Moi ben, Carmen. Que vas facer cos 50 euriños? Mira, disfrutalos, niño, que a vida é corta. Así me gusta. Cariño, é como vos mandades á casa ou como é eso? Ti non te preocupes que agora xa che toman os datos e xa che din como che os van mandar, vale? Que encantada estou, cañotas, non sabes ben. Encantados Por estamos... 50 euros, por salir na tele. Encantados estamos nós de que nos vexas todos os días. Un bico enorme. Besos. Un bico enorme. Chao. Besos. Chao. Mira. Qué maravilla, Carmen de Ferrol, ¿eh? Qué alegría, ese subidón. É fiel seguidora túa, ¿eh? Fiel seguidora túa. Bueno, Pintamos con ovo batido, poñemos un pouquiño de amêndoa por riba e levamos ao sí, forno. laminadas esas amêndoas, non? Así un pouco laminadiñas. Bueno, pois chegou o momento do forno. No, voltas co prato. Veña. A 190 graus. 20-25 minutos. A ver a que ver, máis ou menos. 20-25 minutos, 190 graus. Vamos a abrir aí. Opa. Aí está. E aí queda. Aí está, ti eres o pavo, vale? Vale. Eres o pavo, vale, chi? Vale. Non che vale? A pava, eu son a pava. Eres a pava. Vamos ver como vai Xulio, porque creo que Xulio tamén quere ir ao forno. Sí, eu estou xa rematando de pintar os dous últimos e tamén quero ir para o forno. Mazapáns, uns recheos, os outros non. Uns levan marmelada, levaba, non? Marmelada de laranxa amarga, os outros unha crema de avelá. Crema de avelá, ese é o que vou probar eu. Bueno, e agora o forno a 200 graus para gratinar. Para gratinar. 6 minutos. Por riba, entón, nada Solo máis. por riba. Solo por riba. 6 6 minutos, veña, vamos ao forno. Ao forno dá voltas co prato, ti que queres? Ese.
Valeu chumicho. Valeu chumicho. Bueno, mentre os fornos están traballando, que temos que facer? Falar co público. Arranco, Pablo. A ver, Miro, vou coller o micro que teño por aquí. Espera, teño aquí o micro e vou falar primeiro con Miro. Bueno, Miro, antes de nada, ahora xa están no forno, ahora xa tens que ter unha idea formada antes de probar. Teño que ter a idea formada. Non sei, antes de que probar. Non a tes. No, non a teño, non. Non a tes. Se non probo, non sei. Xa. Claro. E faz ben, Se non ti imagínate que te haberon aventuras ahora a dicir non, gustame máis o de Xulia, e despois está máis rico de merche. É que é un problema. Claro. Nos metemos en un problemón. Quedas mal diante de toda Galicia. Claro. É como os veciños tamén. É cos veciños. Que estes todos son da tua zona. Son todos da miña zona. Todos de Chapela? Sí. Entón teño que falar co resto, cos de Chapela. Pera. Este señor é un pastelero, Este señor, a ver, que lle pasa? Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como se chama vostede? Manuel. Manuel. Manuel ou chamanlle Manolo? No, Manuel. Vale, Manuel e Manolo. Vale, Manuel. A ver, como ves os mazapás? Bueno, bien. Velos ben? O que é receta, ben. Sí. Sí, O si, a simple vista, pero ti simple queres, vista. tes pinta de querer probalos. naturalmente. Solo faltaría, non? É que te vinte como sorrindo moito dicindo cando acabo o programa voume poñer as botas. Pois exactamente, iso que vamos a facer. Bueno, dámoslle un aplauso ao público que temos hoxe con nós no Voltas co Prato. Grazas por vir. De Chapela, están hoxe aquí connosco. Mira, os dous fornos á vez. Outra vez. Eso es, outra vez. Eso es, outra vez. Vamos alá, os fornos. Hai que abrir os fornos do Voltas co Prato. Veña, rapaces, fora. Imos alá. ¡Guau! ¡Qué chulos! Claro, ves. Uy, qué arrecendo, neste plató. Doradiños. Qué arrecendo neste plató. Uy, miro de Merchi. Merchi, espera, iba a tocar, pero non toco, verdad? Va a empurrarlo un pouquiño para diante, así. Vale, moi ben, purra. Ay. Hola, qué chulo. Viche que bonito. Quedouche súper bonito, Douradiño, Súper crocante, bonito. coas omendas. Sí. Bueno, vamos a cortar aí, veña. Veña, vai cortando. Qué maravilla, Lipadese. Qué maravilla. O mazapán está aí, O mazapán é iso de aí do fondo, non entendo Sí, eu. mira. Eso de aí. Vouche poñer aquí para que o mires mellor. Pasas, mazá, pera, O mazapán está aí, e toda a Améndoas. froita por aí. Increíble, Vamos a adornar aí increíble. cunhas améndoas. Vamos a Xulio a ver que fai Xulio mentre. E Xulio está aquí. Vamos chamar ao convidado de hoxe que veña, por favor. Miro de Chapela, levántate, camiña cara a nós. Bueno. Puxa ese viño doce. Home, claro, un mazapás sin viño. Ponte aquí, Miro, ponte aquí. Ponte aquí diante. Viches, unhos mazapás, dixo unhos mazapás sin viño non son mazapás. Dixo él. Bueno, Non sei. probamos. A ti que che parece? Que Está ben. Sí. co viño é un viño É dulce. doce, é doce, Bueno, doce. Sí, é viño doce. Bueno, entonces Hombre, claro. perfecto. Entonces, perfecto. Pois veña, vai probando, querido Miro, que chegou o teu momento. Vai probando un máis o outro. E tes que ir probando os dous. E mentres proba, pregunta de concurso. De que sabor é a marmelada que usou Xulio no día de hoxe? De laranxa amarga. De que sabor é a marmelada que usou Xulio hoxe? De laranxa amarga. Podedes chamar a Voltas co Prato, 50 euros en xogo, así que chamade, por favor, 664-483-419 espectaculares, Os dous postres, as dúas sobremesas, aí temos os mazapáns caseiros que fixo Xulio, que lle puxo ese viño doce ao final, que levan recheo de De laranxa amarga. laranxa amarga E unha cremiña de avelá. e unha cremiña de avelá. Mira, hai unha chamada xa telefónica de alguén que quere gañar 50 euros. Creo que falamos con alguén da Estrada, casi veciño de Xulio. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, que tal? ben, Con quen falo? con Maximino. Maximino, bueno, supoño que quererás 50 euros. Home, Sí. como Sí, non? calquera. Sí, imagino que sí. Va, preguntita. Eres da Estrada, non? Sí, Non coñecerás por casualidade o camándula este? no. No, vale. Mellor non perdes nada tampouco, Tampouco penses ti que... Que malo. Veña, por 50 euros, de que sabor é a marmelada que usou Xulio? De laranxa amarga. 50 euros que marchen para a Estrada. 50 euros que van para os veciños de Xulio. Moitísimos parabéns, Moitas gracias. Vente un día por aquí polo programa, trae unha receita que estaremos encantados de recibirte. Venga, gracias. Veña, chao, Mico. Mico, chao. Bueno, que non digas nada, Miro. Miro,
Escoita, non te vi sorrir tanto en todo o programa hasta que probache la comida. Claro, tío. Probache la comida xa. Iso é verdad. Oye, sí, para dar máis maus. Tensión no plató porque Miro, recordemos que é cociñeiro agora retirado. Por lo tanto, estamos falando de moito nivel. Vamos alá, Miro. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Mira, este está moi bueno. Sí. Este está moi bo. Pero este está buenísimo. O sea que, por tanto, Ganó gaña... la señora Merchi. ¡Merchi! Gañou a Ría, gañou Merchi! Moitísimos parabéns. Moitas gracias, Miro. Un placer terte. La fruta Estaba boa. Espectacular. Pois un placer, verémonos noutra ocasión. Me tenéis que dar al público un trocito. Ahora a todo a probar. público. Moitísimas gracias. Venga. Señoras, señores, Pues nada, nos marchamos. que Quedan no, agora que no. coa Hora Galega, que actualidade. Chao. A lunes.